Seguimos coa firma dos proxectos de reacción a Pontevedra, Reacpón, coa Illa de Arousa, co seu alcalde, e o Concello da Illa vai a ser moi valiente, porque vai a apostar por un proxecto que ten un importe de 1,5 millóns de euros. Nos imos a investir ese 90% de recursos, tendo en conta que aportamos por o Plan Concellos, son máis de 384.000 euros, e o Concello da Illa vai aportar máis de 1,100.000 euros. Por lo tanto, alcalde, gústame moito que os concellos sexan ambiciosos, non? A Illa, como entorno xeográfico, é un auténtico paraíso, non? E ten un déficit que está corraxindo, que é a, digamos, a contorno urbana, que con este tipo de actuacións está no novo camiño, e a Illa pois vai a ter esa contorna urbana, eses espacios públicos urbanos con unha calidade que van a dignificar e poñer, estar en consonancia, non, o paraíso natural ca contorna urbana. Xa levamos dúas legislaturas, afortunadamente, que está apostando por estar presente nas grandes transformacións e nos grandes proxectos que temos os concellos, e sobre todo os concellos pequenos de menos de 10.000 habitantes. E sin a axuda da Diputación de Pontevedra non poderíamos levar a cabo este tipo de transformacións. Esta administración provincial é a que está a garantir que todos os concellos da provincia podan facer grandes transformacións baseadas nos principios da Axenda 2030, que ademais de garantir unha mellor calidade de vida para as persoas que viven nos nosos concellos, pois ademais tamén son moi atractivos para persoas que nos veñan a visitar.